Mira, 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 ven, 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 ven. Atención, Hola. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Pues muy bien, pasando muy bien. Bueno, hoy es un día especial, ¿no? Por supuesto. ¿Por qué? Porque esto te cumpleaños. ¡Está de aniversario! ¡Moitos parabéns! ¡Qué guay! Mira, levántese la mano, ¡Vamos aí! ¡Vamos! ¿Cómo se puso a xente? Vale, Carmen, moi ben, parabéns. Moi ben, un aplauso para Carmen. Veña, gracias por vir, gracias por vir. Carmen, que está de aniversario, nós estamos aquí cociñando na Voltas co Prato como todas as tardes na televisión de Galicia. Xa sabedes que nos podedes seguir aí en @voltascoprato porque temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E estes dous non están de aniversario, Non é o seu día grande, bueno, eles viven ao grande todo o ano, así que ímolos chamar. Recibimos con fortísimo aplauso a Xulia Mato, Begoña Vázquez, aplauso para eles. Viva! Viva! ¿Quién vive o grande aquí, Vos, Quen vive o grande todo o ano? O grande todo o ano vives tú? No, mentira. Vas por aí de viaxe, andas todo o tempo por aí Vive o adiante. grande a media jornada, outra media jornada vive máis o grande. Mais o grande. Bueno, pero vos de verdade, Sofá, cama, cama, sofá. Vos como meu irmão. Para meu irmão... É o inventor do sofá, cama. Para meu irmão isto non é traballo. Para meu irmão di, claro... No, o periodismo é traballo teu, non? Ou nos matar. Teu irmão sí que traballa. Teu irmão sí que Meu irmão sí que traballa. traballa. Non, que che dá traballo. Estamos tranquilos, non nos mata que Despiezar o traballo. corpo, fatal, fatal. Que tal, como estades? Moi ben. Ben? Moi ben. Sí. Están sendo uns días tórridos, Sí. Están sendo uns días... Madre mía, eu co mal que levo calor. Sí, ti derriteste, Sí. como a mantequilla. No, como a mantequilla non, pero teño a tensión baixa e ando Aplatanao. aplatanado perdido. Ando como a ti toda, pero eu estes días. Tens que tomar Marsal. Sí. É boa para a tensión. É boa, café. sal. Sí, sí. Para atención. E aceitunas. Tensión Xamón. frecheas. Todo o que teña anchoas. sí. Todo o que teña sal. Sí. El café, Café vamos, tamén. de todo. Begoña, ti Moi que, ben, como sí, estás? Eu estou de maravilla. Non me afecta tanto o sol, sí que me afecta o calor, pero o sol non. No, calor, a mí é o calor. Eu A o calor. que non fago é poñerme moito ao sol, porque me poño moi roxa. Eu tamén. Parece un camarón. Eu poñome rojo, pelo, estou blanco outra vez. Eu tamén. Unha piel. Non hai cambio. Vamos a cociñar piel. na Voltas co Prato, por si non arrancamos nunca, a ver que nos trae Pilar de Arbo. Hola, son Pilar, de Arbo. Eu quería vos contar algo de sobre o pulpo, pero claro, é que xa está todo dito. A min encántame cocido, con cachelos, en tortilla, en empanado, todas as maneiras posibles. Ahora, por exemplo, fan as festas de San Juan, San Pedro, San Antonio, San Benito. Eu vou a todas comer o pulpo pola mañán. Pero claro, vos tendes que facer algunha receta nova por aí, se tendes. Eu mando biquiños a todo o mundo que nos está vendo e a miña familia un biquiño. Vea, un aplauso para Pilar de Arbo, que vaya San Juan, San Pedro, San Antonio, San Benito. Vaya todas, comelo polvo, como debe ser. As polveiras e polveiras que hai por Galicia adiante, que eu sempre digo o mesmo, A mí non me sabe igual en ningún sitio como na feira. No. Non sei se é... Non sei se é... É verdad. Ese latón. É que yo tamén ir á feira, É que é sabes? todo, É é outro todo. rollo. É outro rollo, é un ritual. A mí é unha experiencia. exactamente, Ir comer pulpo a feira é unha experiencia. Por certo, este sábado 11, Festa do Polvo de Mugardos. Mugardos, sí, Así que, además, fano a E Mugardesa. festas de Silleda. Tamén? Sí. Pois a cal vou eu. Pois podes ir ás dúas. Bueno, as dúas é Porque moito... vas comer o pulpo a Muardos e despois vas á festa de Silleda. Sí. Pero é que se vou comer... Espetada musical facemos, non? Espetada musical. Este sábado pola tarde. Espetada musical. Bingo musical con espetada e bocadillo hocho. Dos teus de tratar de vostede. Que guai, que guai. Bueno, por Xulio Mato, que Moi vamos a facer? recomendable. Oxe. Oxe. Pois mira, un rolo. Non me digas. Un rolo. Con estes 4 rabiños de polvo que non chegan a nada, vamos a facer un rolo que vamos rencher de gambón. Mira que pedazo de gambón. Boa, vaya gambóns. Pouco se fala deses gambós, Xamón, queixo, e despois vamos a facer un allo perello, como di a nosa compañera Lucía, vamos a facer un allo perello, e vai quedar chupi, xa verás. Podemos comer ou frío ou quente, nós neste caso vamos a facer frío. Sí, porque fai moita calor, e paso de quentar nada máis. Ibar ben, pero a min é que iso gustame así. Xa, pero non é para ti. Veña, Bego. Eu vou ca festa. Eu vou ca festa de Mugardos. É que Pilar é de festa. E eu tamén. Entón, voulle facer o pulpo á mugardesa, pero despois voulle dar un toque persoal, que vai ser unhas fillós. Botouse a xente a ti, Unha
unhas fillós recheas de Xa te pulpo a fixeron ahora, mugardesa. Fixeron chao. Van ser fillós Recheas recheas de polvo a mugardés. Claro, é para darlle un toque á festa. Se queren facelo po ano, mira un pincho de fillós con polvo. Moi ben, moi E ben. pretenderás cobrar pola idea. No, eu regalolles. Ah, vale, Eu non hai regalo de problemas. idea. Moi ben, pois... Ideas sobran. Señoras, señores, cociñamos polvo na volta a escobrato, imos con Xuli Mato. Veña, vamos, bola. Me dunha pulpeira. Eu namorei, me dunha pulpeira. Bueno, primeiro... Dale aí. Mira, estas son patas destas que nos veñen xa Sí. cocidas e envasadas, vale? Eu, Entón. sabes como lle chamo? Como? Pata mala. Por qué? Porque non é fresca. Entón chamolle pata mala. O pulpo que comes na feira tampouco é fresco, é Ah, congelado. no, pero non é o mesmo. Bueno, xa estamos con chorradas. Déxate tonterías, atende aquí, mira. Vale. Vamos cortar isto en láminas así ao longo, vale? O máis finas que deamos, vale? Ajá. Con continuo de non nos cortar, vale? Neste caso igual non nos cortamos moito porque o coitelo xa non está tan afiado. Oh, pois mira que os primeiros días Sí, pero é o que teñen os coitelos, que se desafían. Entón, mira, vamos poñendo aquí... se desafían. Claro, A can desafían? a outros coitelos. Porque se desafían os coitelos, Bueno, pues mira, seguimos cortando todo, céjanse, non se desafían, céjanse. Entón, os outros que son optometristas, os que lle dan fío aos coitelos. Madre mía, que chistes máis malos te está descontando hoxe, madre mía. Bueno, pues mira, aí temos. Vámonos cortando así. Moi barato. O máis fino que poidamos, por qué? Porque despois o temos que doblar para facer o noso rulo, vale? O noso rolo. Non é tarea fácil, E vas facer isto e xa está. No, vamos a facer un recheo, un montón de... Si, non vas facer nada. Que sí, no, que non vai facer nada, ti que estás aí apoiado. Traemos unha cerveza ou algo? É que eu estou, Dios xa sabes mío. que eu son de posición de barra de bar. Sí, sí, sí. Pois eso, vaiche cargar o pé que tes de base. Pero Vaiche despois cargar. podeme poñer así. Ainda que parezca mentira, podes ter un pé de atleta. Sí, eu sí, de atleta sí. Bueno, pues mira, Vou ter, seguimos, vou. ves? Entón isto, despois vamos a estirar e vai ser a Pé de base do banqueta, vou ter eu. Estame dicindo a directora que corte, non fixen outra cosa desde que empezou o Xa, programa que verdad? cortar, pero eu corto, Gloria. O que ti me mandes? Porque nós temos aquí, vamos explicar á xente, temos 3 directoras. Sí. Temos a Inés, Que sobra quen mande. Cabra. temos a Inés, temos a Gloria e temos a Rocío. E probablemente Gloria sexa a máis É pedichona. a que máis manda. Sí, a que máis manda. Sí, sí. Pode ser. Na sombra, Sí. no sol, Na sombra, no sol. a todos os lados. Pero manda ben, porque tamén hai que saber mandar. Hai que saber mandar, sí. sí. É que xa me está dicindo que vai vir por nós, Sí. que nos vayamos despedindo, entón xa... No, manda... Líder flipar. Genial, Gloria. Arrieritos somos, a mí dixo, arrieritos somos. Dixo eso, Sí. cando di eso, cuidado. Sí, sí, eso é o peor que che pode decir unha persoa. Eu escoitei como lle dicía unha vez a súa filla, cuidado, oh, por todo correr pola pista arriba. Bueno, mira, esto témolo, vale? Entón ahora vamos a reservar aí. Moi ben. Entón ahora, se queres ir con Begoña a ver que vai facer Sí, con, home. con esas fillos, porque O que te digas. vou operar os gambos. Perfecto, Porque fa pues, falta. Xa que me mandou con Begoña, vamos con Begoña. Porque aquí está o criterio do presentador. Begoña estrenou o coitelo, Begoña. Que o sepas, que estrenei o coitelo. No. Logo Xa está. focheste. Sí, no. Focheste. Estrenei no cortelo, cortando. Estreou o coitelo, vale. Deixou aí... Sí, vou intentar- Fumar ben o coitelo estreou a ti. No, sí. Estás ben? Sí, estou ben. Necesitas algo? No. Necesitas... Bueno, 1 millón de euros para traballar o mesmo que ti. Non sei se con 1 millón de euros pagarías todo o que tens que pagar ainda. Sí, bueno, aí andará con uso. Eso, Sí, vai home, sí, máis rápido a ver se levas outro vez o No, dedo. porque o problema foi que andaba distraída, oindo vos a vos. A Cando me concentro non tiña problema, A culpa é nosa, claro. Cortouse pela nosa culpa. Toda. Que iba a dicir? Mira, vamos a facer este guisiño de polvo que está espectacular. Tamén che vou dicir que eu, por neste caso, non teño auga do polvo, pero o mellor sería facelo ca auga do polvo. Coa auga da cocción. Exactamente. Sempre, Bego. Sí, sí. Ostras, estáche dando leccións. Non sei o que dixo. Hai que No. acordarse de Gardala, Beco. Xa Ai, sabela por qué. xa sei eu por qué, xa sei. Xa o sei. Por qué? Porque cociño o pulpo e botei auga fora, olvideime. Pois hai que acordarse de Gardala, Home, Beco. claro que se hai que acordar, pero foiseme a cabeza.
Bueno, non nos dixen, pero a xente da casa que nos siga ou que nos chame, máis ben, 881-365536, teléfono a voltas co prato, xa sabedes que podedes falar con nós, se queredes comentar calquera cousa sobre as receitas, o que vos dea a gana, ou seguídenos no Instagram como Javi López, por exemplo, que nos sigue moitísimo e sempre é moi cariñoso, comendo todos os programas, estamos encantadísimos con él, como moitos e moitas de vos, así que seguídenos tamén no Instagram, por favor, gracias. Bego, Chum, chum. pica aí. Pemento roxo, pemento verde, cebola en xuliana. Sí. E agora... Oxe, vas usar o vaso batedor ou non? No, o vaso batedor non quero máis. Pues- Ese non volve a caer nas miñas maus. Eu quero pedirlle aos compañeiros que fagan unha animación dun vaso batedor asasino, vale? Entonces, cando o Begoña utiliza o vaso batedor, poñémoslle o vaso batedor asesino. Ou poñemos un vaso batedor e a Begoña facemos un fight. Un deloite destes de... Un deloita de... Aí está. Sí. Ganaba eu, Bueno, Teño máis outro claro. día non o tuve tan claro, Pero ao final ganei, Sí, sigue aí o vaso Triturei. batedor, Non Sigue aí o vaso batedor, sigue aí, Sigue vivo. Sí, sí. Cualquier día chimpo o caldeiro da basura. Pemento vermello, pemento verde, cebola, Non lle podo arrimar o dedo. allo. Allo, cebola. Depois vamos a engadir un poquinho de pimentón doce, un poquinho de pimentón picante. Vale. E vamos a escachar xa as patacas para que se nos vayan facendo. Vale. Entón vamos a escachar así. Vale. Como se foran... Eu escacho así tamén as do caldo. Porque por fai normal grosiña solta... E as da tortilla, As da tortilla eu tamén as fago así. Sí. escáchalas. A ver, a tortilla hai moitas maneiras de facela, Eu fago de moitas maneiras. Hai veces que llas cacho, outras veces que a pico máis fina. Depende o como queiras a tortilla. Máis feita, menos feita, máis melor, máis... Non sei por que me miras así. Porque estou sorprendido co teu control tortillero. Porque me gusta a tortilla. Son cociñeira. Home, xa. Gústame facer Home, xa. tortillas, gústame moito. O sea, dirías que é o que máis te gusta? Non, ó. Que é o que máis te gusta facer de cociñeira? De cociñeira. Os guisos gústame moito facelos. Os arroces tamén me gusta. Tamén me gusta facer o pan. O pan gústame moito, Pois facer para pan. gustarche tanto nunca trouxache un bolo, Tens comido bastante pan meu. E aquí. Eso non é verdad. Vamos chamar a nosa convidada de hoxe. Vou pedir un fortísimo aplauso para a que vai estar hoxe aquí con nós, que é Pilar de Arbo. Un aplauso para ela. Llegó el pulpo, bailen con disimulo y cuidado muchachas con todos sus tentáculos. Febre de Pilar. Moi boas tardes. Moi boas. Pero, oiches, Pilar ou Pura? Porque están berrando Pura, aí, Quen que lle dou un bastonazo? Ai, bueno, perdón. Quen dice pura? No, pero pareceu-me escoitar. Pero non é Pilar. Pilar. De toda a vida. Pilar que vai a todas as festas. A Tomalo... todas. E onde estuve en San Pedro. Bueno, que me dis? Home, non. O pulpo e a sardiña non hai que mas quiten. Ostras, E claro. agora temos 11 San Benito. Hai que ir tamén ali. Bueno, sábado, San Benito. Semana para San Pedro, San Benito. Ponte aí con Xulio Mato, veña, que, A ver, que lle pasa che vai ao contar o Julio? que fai. Bueno, pues mira, Un mato, Pilar, a ver. benvida, mira, eu estou aquí dorando uns langostiniños, ves? Ah, Hai aquí picadillas, 4 gambos vos, Home, pero isto Mira, témolos aí, por qué? Porque vamos a facer con estas láminas de pulpo un roliño e vamos a rencher con ese gambón, este xamón que llevamos botar ahora aí, que xa vamos picar ahora. Facer un roliño, pois vexo un pouco complicado. No, xa verás, vámonos a axudar con un poquinho de papel film, ti confía en min, xa verás. No, O rolo a salir, se Deus quere. por favor. E despois, nada, pois vamos a facer un adobiño de aceite, allo e perexil, para darlle así un toque, e queda un plato pobrao, que además podemos ter feito. Ves, un novo. Estamos Claro. un pouco despistados, non sei ti, Pilar, estamos un pouco despistados coa receita de Xulio, porque claro, di que vai ser como un rolo, pero non sei ben como vai ser, sabes? Eu tamén. Teño así, non teño moi claro. Non te das unha idea, Carlitos, como pode ser? Supoño que collerás unha desas patas, non? No, vamos coller. Si está picado, Vamos como tirar. vai facer Ahora, as patas? tan pronto teña isto, xa va. Sí. Vamos a tirar o papel film que temos aquí. Ah. Vamos a estender sobre o papel este polvo, vamos a meter o recheo dentro e despois vamos a enrolar Vale. e vamos a meter nesta potiña que se nos cociñe un Vai poquinho. ser un rolo na máis, non vai ser cada un rolo. No, un rolo, Vale. un rolo. No, Vale, non. vale. Dios mío. Pero... E xa verás que vai ben queda, ter o xamón vai lle dar unha sustancia. Claro, vai dar un toque así salgado, porque de momento non lle botamos nada de sal. Vamos a botar despois ao final de todo cando empratemos, vale? Entón, o recheo xa co sal do xamón xa nos vai Isto a... estou eu... Mira, isto xa vamos a apagar e que nos vaya a refriando un pouco. Non teño olfato, pero xa estou facendo eu, vamos. Pois digo cheu, Vamos a ver. que un le dan. Vamos a ver.
non tes olfato, pero úlelo igual. No, pero non... Imagínalo. Imagino. No, perdín o olfato total. Sí, pero comer justo igual, non? Moco, un Ala, dixo o teu taco. Sí, gastou o taco de Begoña. Gastaste o taco de Begoña, xa está, xa non pode usar ela. Vamos con ela, veña, vamos con ela. Así vai salir a min. Xa non podes... Xa non pode usar taco. Bueno. Mañé outro día. A ver, Hola, veciños e veciños. Estamos aí, Que caladiñas estabades. Bueno, eu teño un pulpo de festa. A festa de Mugardos. Entón, o que fixen foi facer un guisiño, ca verdura, ca pataca, vou non deixar que se cociñe un pouco, gustacho picante. Sí. Voulle botar un poquinho de pimentón picante, un poquinho de pimentón doce, e por vamos engadir o polvo. non lle Xa puxo... está cocido. Xa está cocido e listo. Levaría a auga do polvo. Pero foise a cabeza e tirei na entón tengo que facer un caldiño de marisco. Oiches, Begoña. Pilar non lle puxo moi boa cara ás verduras, Cando abriche aí a pota, non lle puxaste moi boa cara. É que non o fago o pulpo aí mezclado. Como fan en Mugardos, nunca Non. probaches? Pois Xa está moi verás que rico queda, Está moi super rico, rico. E neste caso vou seguir a receita original e voulle botar loureiro. Que o temos aí que atrás. Pois mira, porque Arrancaches un aplauso do público porque a xente é consciente en Galicia de que Begoña e o Loureiro son íntimos inimigos. É un árbol para decorar o hai xardín. hai unha guerra entre varias cousas nestas cociñas. Pero non sou eu sola, O vaso batedor, Hai moita... o Loureiro, eu xoi algo O do Begoña. por aí. a ver quen gaña. Mira, escoita, vamos facer unha cousa. Pilar, ven por aquí, vamos ao carromático. Escolle Ven por a aquí, folla de ponte por Loureiro. detrás, por aquí por detrás. Escolle ti a folla de Loureiro que queiras para ela, deste Loureiro de aquí. Cal será o loureiro aquí? Este home. Para que mo dices? É que ten aquí un cartel que pon Loureiro. Tampouco era tan difícil, pon aí Loureiro, ves? A que ti queires? Unha folla. Unha sola, si chega ben. Xa aí chega ben, xa aí chega ben. Lavo xa así ou lávala? Así trae para cá. Vale, vamos con ela, veña. É para ti. É para ti, así É pa ti. que xa che boto para dentro. O que ti queiras, veña, bota pa aí. Vamos a botar pero aí. tedes aquí unha cheddar viñas. Temos de moitas ervas, sí. Que pena non poder cheiralas. Dixo, que pena non poder cheiralas, dixo. Vamos. É verdade, é un mito. É verdade. Pois mira, xa que Begoña fixe unha receita con Loureiro, Vamos a engadir pa xa ti, un pouquiño de pimentón. que lle vai botar un poquinho de pimentón, Pero iso e Xulio que está facendo tamén unha receita así un pouco distinta. Tenche que que- preguntar cal das dúas levarías ti pa arbo, se tens que escoller unha, vaya. É que calquera delas... A do rolo chamoume moita atención porque as gambiñas que cortou e co xamón. xamón, co xamón, Hombre. ten que darlle unha sustancia. En verdad pensei que ibas decir que calquera delas me cheira igual. Pensei que ibas decir. Xa tiña esa resposta que contestarme. Bueno, pois veremos que é o que pasa. Vou deixar que vayas pensar ali a zona de supridores. Así que puxeche o caldiño de non sei de que. Un caldiño de marisco. E agora vou engadir aquí, mira. Bueno. Vamos cocer aí. Non está o de cocer o polvo, pero é o mismo. Mira, Pilar. Aí, xa verás que rico queda. Eu quería seguir co programa. Queres que marche? No, tanto como marchar, no. Quero que te vayas sentar ali á zona de sufridores. Pero despois chámote, vale? Pero aquí? Aí ao lado, ves? Xa me Un aplauso para Pilar, que está con nós no Volta Escobrada de Televisión de Galicia. Vos collesterme a mí. Ai. Polvo en rolo ou en guiso? Hoxe estamos indecisos, Por iso, poñemos a proba as dúas receitas e veremos que pasa. Como sabedes, aquí en Galicia temos a sorte de telos ao carón da casa, pero tanto nos gustan que agora son un ben escaso e dende logo non son baratos. En todo caso, son días de festa e verán, e toca ir pola feira para probalos co seu aceitiño, o pimento doce, o picante e o sal, que non falte. Pero tamén hai outras opcións, en ons, fano en caldeirada, na Costa da Morte fríteno, e tamén o podemos atopar á grella, con fabas ou á mugardesa. Non esquezades pasar este sábado 11 de xulio por ali, en Mugardo estarán de festa, xa levan 34 anos e os que lles queda por diante. E daqui alá, pois, podedes probar as nosas propostas. Insistimos, en rolo ou guiso, estamos indecisos. E vos? Pois mira, en @voltas co prato aí van a estar as receitas, podedes facer as dúas e despois a ver por cal nos decidimos. Vamos con Xulio Mato a ver que rolo ou como lle queda o rolo a Xulio Mato. Bueno, a ver se así mo entendes. Bien duro,
niebla, niño. Ta, ta, tarara, ta. A ver, que? Vamos a ver. A ver se así te faz xa un pouco un esquema mental. Ahora sí. Claro, ves? Mira, xa temos o film, Vale, que o esto non plástico, se- vale? sí. Vale. Mira, vamos Xa a está. Vamos a poñer aquí, enriba do queixo, enriba do polvo, perdón, vamos a poñer o queixo. Vale. Mira pa aí, Ahora sí que nos Ahora se te podemos vas facendo imaginar unha idea de como vai- é o rolo. De como vai ser. Sí. Claro, Bótalle ese cacho, que se quedou un cacho aí, cacho. Ese cacho ten que ir para dentro. tens Aí razón. está. Aí está. Entón, ahora, aquí no medio, vamos a meter o recheo. Tremendo invento, Isto, o que inventou isto, tiña que ter unha calle en cada pueblo. É unha fonte en cada cidade. É unha plaza En cada en cada parroquia. parroquia. Wow. Mira, metémoslle aí. E agora, con moito tino, o que facemos é vamos enrolando. Ves? Vamos metendo así. É o film? Que? O film está aquí. O film despois, cando cortemos, xa non sale, non te preocupes. E agora que facemos é, como se fora un Un caramelo. caramelo. Oh. Eso é. Entón, mira, vamos a selar por un lado, facemos aquí un nudete. Isto era o rolo. Claro, aí temos o rolo. Entón, temos aí esa pota con agua fervendo. Entón, vamos a facer o seguinte, xa verás. Xa verás que doado é, e xa verás que ben nos queda. Pero por que o coces está todo cociñado? Porque necesitamos que nos unifique. Entón, temos o queixo que nos vai axudar, temos a propia xelatina do polvo que nos vai axudar. Entón, necesitamos metelo... Nada, vámoslo meter aí 5 minutiños, Para que quede todo amalgamado. Efectivamente. Entón, mira, temos o rolo aquí. Vamos a cortar o que nos sobra de plástico. E agora collemos unha bolsa destas de andar por casa, vale? De guardar os alimentos, Ajá. de conxelar o que queiramos. Pa que? Pa que non nos vaya a auga pa dentro. Vale. Entón, vamos coller, quitamos a tapa, a esa auga fervendo, metemos O rolo. o noso rolo, e deixámoslo por fora para que non lle entra auga, Guai. e tapamos. Que listo é. E xa o temos. Aí, 10 minutiños. 10 minutiños, entre 5 e 10 minutos. É listo, Vámoslo baixar, porque simplemente queremos que o calor vaya chegando ao centro do... É tan listo que merece un aplauso, Xulio Mato. Está moi ben explicado, non? Quedouche claro, non? Moitas gracias, Moi hombre, ben. moitas gracias. Superará a súa listura, Begoña Vázquez? Seguro. Begoña é moi lista, Vamos con él. Mira a pulpeira. Eu namoreime dunha pulpeira. Si te ven as pulpeiras cortando pulpo Mira, con coitelo, teño falado con algunha pulpeira, É que? deste tema. Que din as Que no pulpeiras? restaurante sempre o facemos con coitelos, Al por nos Porque é imposible superalas, elas. Por facer mal. Claro, pero é que nadie vai cortar con elas. No, eso é Porque eu imposible. non vou cortar Porque 100 pulpos ao día, ni sabes nada por como estilo. fan? Sí, taca, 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 taca. A ver, tens que ter... Iso é práctica todo. Pero ti consideras que hai unha forma que estea mal e outra ben ou son diferentes? Nos, non, nada está mal, ni nada está ben. Bueno. O que pasa é que, sí, hai cousas que sí. Pero, neste caso, non, a mí. Non. Eso di ela Que que va. corta a coitelo. Eu corto Pero se coitelo. preguntamos a unha pulpeira, que dirá? Cañotas, falta o vaso mezclador, que alguén me robou. Faz o vaso O vaso mezclador. O vaso Pois sabes que batidor. non tiña. O carro mezclador. O vaso batidor. O vaso batedor estaba na miña mesa e xeñola para que Vale, quero pues vamos isto. pedir a ver si nos poden traer o vaso batedor para Xulio Mato. Se non Mira, apaño, teño o moado de arfillor feito. Sí que ben, Xulio, sí que ben. Teño o moado de arfillor feito. E vas fazer a primeira vai che quedar mal. Sí, vou intentar que non me quede mal, pero pode ser. Sabes que a primeira sempre é a Por máis eso, fastidiada. por eso digo. Un pouquiño de aceite, mollalo con... Non teño touciño, entón, un pouquiño de aceite. Ves, eso está mal, Sí, está mal. porque como se Pero van as está filloas? Con touciño, Vale. E con que estás facendo? con aceite. Entonces está... Está mal, moi mal, moi mal. Mala. Non pasa nada. A ver como lle queda a primeira filloa. A primeira fillo, aí vamos. Mire, xa levanta un pouquiño. Vamos coller un Se platillo. cada tes que comela ti. A primeira, Sí. vou xa dar a ti. No. É salgada esta, Bueno, a min gusta me salgar. Esta lle botei azucre, solamente leva un chisquiño de sal. 3 ovos, medio litro de leite e 3 centros de fariña. No, mira, no printer pon 1 litro de leite e 6 ovos. Por que deches cantidades distintas? É a mitad, Xa caña. sei, Saber pero... dividir. Xa sei, pero entón... Saber dividir. Te tiñes que dar as cantidades da Tens receita que saber, estás facendo. Estas alturas tens que saber dividir e multiplicar. O que sei Mira, inglés. A primeira fillo, aí vai. Eso é o que sei inglés. Si, sacaches, xa podes ir de vacacións. Canto sacaches? Un 7,5. Ah, dixemos que hasta o 9,95 non podías ir de vacacións.
7,5, Bueno, non está mal, pero bueno, porque... Bueno, Po que estudiei está moi ben, xa te digo eu. Po que estudiei, vamos. Mira, quedouche bastante ben a primeira, sí, quedou bastante ben. A ver, vou dar a volta. Aí va. Ostras, quedoulle ben, Mira, quedoulle ben. Igual é a segunda que se chequei. Non, home, non, ahora estou atenta. Non é que é malo, É malísimo. No, quedoulle ben, Hai que pinchar as patacas a ver se está. Cando estén as patacas vamos a engadir o polvo. Mira que pinta ten, Voulle sacar xa a folla de loureiro fixo o efecto. Xa cheira bastante Xa loureiro. bastante estuvo. Xa bastante estuvo, xa E despois vai meter dentro da fillo o guiso. Depois vai Non. meter, claro, depois metemos dentro da fillo o guisiño este que temos. Aí vai. Bueno, Listo. és boa fillo, A receita do libro, Do que libro? Que é de Non, pero- Fanny. Sí, sí. Do libro, do noso Sí. libro. Sí. É unha receita de Fanny das receitas do Volta Escoprado. Sí, sí, sí. Tra, mira que Lo fixen fixo antes, todas. pero non estás atento. Fixéchelas todas? Todas. Oh, que fixeches? Non fixeches ninguna? Todas. Ni la primera. Mirarías a portada. Mira, prólogo, sabes cal fixo foi a que prólogo. máis me gustou? ¿Cuál? A flor de cebola. Pero... De quen é a flor de porque cebola? É miña. Ah, Muy tú ben, estate calada. Así me gusta. Xa podes ir de vacacións, xa Vale. te deixo. Bueno, aí vamos facer a terceira. Así, e vamos a engadir xa o polvo. Aí, non? Aí, No no guiso. guiso, sí. Pero como vas facer para metelo no medio de... O sea, Vou deixar que se cociñe un pouquiño máis, e cando este así ben cociñadiño, vámoslo ir metendo. Pero dentro vai do ter guiso. moito líquido. No, porque lle apartamos un pouquiño, Ah. por salseámolo co líquido. Ah, vai ser como se fora un taco. Claro. Como un taco ou así, non? Exacto. Vale, vale. Un É unha wrap maneira, mira, destes. para unha feira está de maravilla, Sí, está guai. Para un concerto podes comer unha filloa de polvo de mugardos. Está moi ben, para a nosa Claro. food truck, Sí, a verdad que triunfaríamos, Madre mía. Eu levo vos dicindo que hai que montar unha food truck. Sí. A ver, Estaba ben, eu que non entendo é como a televisión de Galicia non nos financia. Non di, tomade, 50.000 euros para montar a food truck. No, a food truck teño eu. 12 food trucks. 12 badaladas. Veña, vamos con Xulio Mato. Vamos con Xulio Mato. Bueno, mira, esto sigue aquí, ¿vale? Como sigue aquí, ahora te voy a explicar que Tesoro. sigue aquí xa outro que está frío xa, ¿vale? Mira, aceite, allo, sal e perexil. Vamos a botar un toquiño, un chorrete só de zume de limón e vamos a facer o allo perello. Vale? Entón, simplemente isto é triturar e ala. Isto vai ser co que vamos a aliñar o noso polvo. Ti non tens problemas, ves, co vaso batedor? No, porque a ferramenta hai que tratarla con cariño. Bueno, mira, esto está, por un lado. Ahora temos, mira. Nevarada de pimentón. Mira, esto podémoslo guardar. Este allo perello, se o temos na nevera, podémoslo guardar un montón de tempo. Sí, sí que aguante, que eu teño mi má. Sí. Wow. Vamos a botar así. Vai ser a base, nos dous pratos. Esto, se temos un coador ben tupidiño, é nos máis doado de botar. Este ten os buratos un poquinho grandes, pero bueno, xa, para que nos fagamos unha idea, está. Tampouco podes pedilo todo. No, eu non pido nada, eu son super pouco pidichán. Mira, entón ahora, este, repito, témolo aí. Entón, que faríamos? Sacaríamolo de aquí. Sí, ahora deixo que queda aí facéndose para escorrimos despois. ben, eso pode ir, metémolo na nevera. Entón, agora, sacamos o outro que tiñamos xa preparado. Ese está xa da Este neveira. xa está da Vai neveira. ser frío, Este xa recordemos, repousou. Este xa repousou, entón, agora, con cuidado. Canto tempo espera de neveira? Home, o ideal dun día para outro. Vale. Vale? Entón, vamos con continuo. Vamos a quitar, porque non queremos que se nos desmonte, porque non nos olvidemos que aquí o que fai de amalgamación, De pegamento. de pegamento é a propia xelatina e entón É o queixo. non é maxia, Entón, con cuidado. Ostras, é como che sale todo. Aí está. Oh, saleuche todo. Saleu todo e saleu ben. Sí? Entón, mira, ahora vamos a ir lle dando pouquinho a pouco. Mira, Guau. aí tes todas as capas, ves? Aí está. Ostras. Mira que chulada. Vamos poñendo aí. Podese nos desmontar, de feito, quere. Joder. Pero... A ver, dá un aplauso, veña, de ánimo a Xulio Mato. Aplauso para él. Qué pena, pero bueno, vamos a ver se ahora a seguinte. Non é doado, Non é fácil, desmontase bastante. Sí. Desmontase porque ten Sí, o sí. xamón, ten o polvo. Bueno, Pero quedas bueno, aí nin peleando tan no mal, campo. mira como vai saindo, ves? Sí. Vamos a facer outro platiño aquí.
sí, eu estou, Queda aí peleando Estou e sudando. loitando e nós imos co público do Volta Esco Prato. Veña, vamos para lá. Venga. Aplausiño, aplausiño. Ai, Manchacho cu. manchei o cu. Sí. É loco? Mira, verás. Non me podo ver o cu. O sea, iso é porque me miraches ti, Pilar. Me pillou. Como me pillou? Home, claro, é que eu... Además, eu, a ver, por moito que me retorza, además teño os cadris mal, non te crees que... Podía ter un ollo no cu, pero... É cejo. Neste caso é cejo, sí. Bueno, mira, estás vendo aí as dúas receitas, a de Xulia e de Begoña, e... Ostras, Cuidado, sí, eu... Non sei, porque sei... A ver, por iso... Sei que o chucho de Begoña vai estar ben, pero claro, o de Xulia a min sorprendeume, A min tamén me sorprendeu. Ese merengue que lle meteu aí no medio, os langostinos picadiños co xamón, aí ese sabor. É por meterlle queixo ainda por riba. Bueno, Claro. eso ten que estar... Eso vai estar buísimo. O que está é, claro, en plan plato frío. Si, é plato frío porque, claro, estes días fai calor, tamén se agradece agora, Home, claro. No verán. Pero o outro tamén non se queda atrás. No, o de Begoña nos queda atrás, Uf, que maravilla, Está lo vendo aí ferver, que gusto dá, Bueno, pois vai chegar un momento no que tens que ir hasta ali e probar. Teño que probar. Sí. Esa deses 50 euros. Non, Eu non, levo os pero, eu, que entón. queres, levalos ti? Home, Pero sería un pouco abusar, vir comer, levar os 50 euros tamén. vir comer ou probar? Acaba de decir probar. Pero podes comer despois, se queres, non hai problema. Ninguén che dixe que non comeres. Veña, Vamos. vamos con Begoña, vamos para ali con Begoña, damos un aplauso a Pilar. Vamos alá. Vas ben? O xuxe. Ay, madre, Por ahí. qué pinta tiene esa niña. Por aquí, por aquí, por aquí, por aquí. Pensé que iba para aquela mesa. Vamos ainda a ver como prepara isto, A ver. Aí vai. Vente por aquí. Eu digo unha cousa, que eu así xo comía hasta, Aquí xa está bo. hasta na sartén. É que eu aí na pota esa, sabes, na tarteira esa xa me valía, Ten boa pinta na Claro que tarteira. sí. Hombre. Así, facémoslle así, podemos facer uns saquiños. Home. Que guai che Ah, queda, sí? Begoña. Moi ben, Sí. Sí. Mira, ala. Cando Enrollamos. te vin facendo o sofrito que iso tal, non Hasta- pensei que iba a quedar así. Que iba a quedar tan ben. Hasta fai ben o rolliño bonito. Mira. Aí vai. Ala. Ahora mollámoslo cun pouquiño da salsa E botámoslle Joder. pulpo e encima. botámoslle un pouquiño de pulpo encima. Ostras, Ala. Como E que- isto vas a un restaurante e cobranche 20 euros polo plato, ves? A ti, Un aplauso. 40. Un aplauso para Begoña Vázquez. Vamos con Xulio Mato, veña. Vamos a ver aquí. A ver. Pues vamos a ver, mira, vouche rematar primeiro o teu para que o probes. Metemos o allo perello así un poquinho por riba. Non moitísimo, claro, porque no. ao final ten allo, limón, tal, pero bueno, vai a dar ese toquiño cítrico. Ole. Pero ahora isto tamén ten que aquí estar moi bo máis. tamén. Claro que vai estar bo. E, por Porque- suposto, vamos dar tamén un aplauso Témoslle a don aquí. Xulio Mato. Moita gracia. Dom, cuidado. Don, sindín, Veña, vamos probar. Vamos probar. O don non lle dá sudín malo. Por aí, á esquerda, aí está. Por aí, aí. Vamos por aquí. Bueno, Pilar de Arbo veu Estamos probar polvo. Moi ben. Ainda que son máis de lamprea ali, veu probar polvo, a ver que tal está. Vai probar, onte comín polvo, como sardiñas estás? e polvo. Como estás? Pois veña, valle dando, veña. Yo di a San Antonio Vaya, tamén. tamén. Bueno, Mira, non me- Valle dando tamén aí, venga. con luces. Guau. O polviño. Ten luces. Ten luces o polviño, non é? Vou empezar por aquí, porque... Imos ir a Redondela. Eva, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Tempo de calor, estes días apreta. Pois sí, e vai a vir máis. Pero Sí. bueno, deixa que veña. Bueno. Depende para qué, pero sí. Veña, vamos coa pregunta, a ver se levas os 50 euriños. Arriba a pregunta, compañeiros. Cantas patas ten un polvo? Vouche dar 3 opcións. Que difícil, A, 8, B, 200, C, 1000. 8. Vamos comprobar, vamos comprobar. 8. Moi ben. Pois, Eva, moitos parabéns polos 50 euros. Un Era bico fácil, enorme, Eva. gracias por chamar. Vale. Grazas. Veña, un bico. Veña, chao. Está veño, chao. Non era fácil, Non era fácil. Das máis difíciles que Das fixo. máis complicadas. Que suerte habería se foran de 200 patas. Estarían encantada. E Iba a estar agora, outro precio.
Pilar de Arbo tenme que dicir, despois de probar, está concentrada. O sea, que xa non como máis, claro. No, sí, podes seguir comendo ahora. Primeiro disme que engana e despois sigues comendo. Vale. Vamos alá. Pilar de Arbo, despois de probar as dúas receitas, quen gaña ou a voltas co prato do día de hoxe? Están os dos moi bons. Pero... O chuchu. A Begoña. A Begoña. Chu, chu, chu. Aí está. Señores, señores, non marchamos. Queden coa actualidade. Co Telexornal serán. Vémonos mañán con máis receitas. Non voltas comprado Televisión de Galicia. Chao. O pulpo do Carballiño, nin grande